Dende o 2021, o marisqueo da Ría de Arousa deixou de facturar ao redor de 47 millóns de euros, unha caída en picado que se debe ao descenso de produción de todos os bivalvos. A máis grave foi a do berberecho, que pasou de 301 toneladas de media ao ano no quinquenio 2019-2023 ás 19 toneladas do 2024, un 93,7% menos. A pouca importancia que a Xunta lle está dando ao marisqueo, o ninguneo, digamos, que está dando a un sector que é fundamental, entendemos nós, para Galicia, para o conxunto de Galicia. Fundamental porque é un sector vertebrador do territorio, que asenta a población, que crea riqueza transversalmente no conxunto da sociedade. A pobreza que está xerando no conxunto do marisqueo vai ter unha repercusión transversal no conxunto da sociedade. No caso da ameixa fina, a caída respecto do período 19-23 foi dun 86,5%, mentres que a babosa pasou dunha produción media de 268 toneladas ao ano no último quinquenio ás 38 toneladas de 2024, unha baixada, polo tanto, dun 85,8%. Por iso, o sector reclama a Xunta medidas urxentes. Nós estamos facendo un sacrificio enorme, todos os que estamos aquí, e os mariñeiros, e mariscadores, e bateiros que estamos aguantando o sector, que dunha vez por todas demostren que somos un sector importante. Porque o que dá impresión é o que decía antes Xocas, que o que queren é que nos marchemos e que entre a acuicultura industrial. E a min, a verdade, non me dá a gana de deixar a miña profesión, que foi a profesión da miña nai, das miñas aboas, e de meu irmán e de meus tíos, porque estes señores non fagan o seu traballo. Dende a plataforma sinalan a actuación sobre o saneamento da ría e a rexeneración dos bancos marisqueiros como dúas das medidas clave que debería adoptar a Xunta de Galicia, pero acusan o goberno autonómico de falta de vontade política. As cantidades que acabamos de referir de produción do ano 2024 son ridículas. E debería de haber un monográfico do Consello da Xunta de Galicia, do Consello de Goberno da Xunta de Galicia, sobre a situación do marisqueo. E debería de haber un diálogo con todos os actores que boamente queremos aportar algo. Non hai ni diálogo, nin recoñecemento do problema, nin axudas, non hai nada, hai silencio. De feito, as confrarías alertan de que esta situación terá efectos sobre o seu funcionamento, chegando incluso a plantexarse despedimentos nos seus cadros de persoal para intentar aguantar unha crise que xa se prolonga anos.